intereses que quer defender o poder, verdad? Sabedes, aquí o despliegue que hai para excelente que é a ferramenta máis importante que temos, o sistema máis importante que temos en Ferrol. Nos están dicindo os piquetes que andan por aí e que a folga está prácticamente consolidada, é o de sempre, aí temos aos Gadis, Froiz e compañía que abren, pero bueno, que están os piquetes non tendo ningún problema para que boten a persiana na máis chegar, non? Decir tamén que as áreas comerciais agás este al campo que son os de sempre, pois están na práctica pechadas, mesmo o Brico de Pot, esta área comercial nova, asumeu o peche. Polo tanto, a folga en ese sentido está consolidada, non? Unha resposta unánime desta comarca, que é unha resposta política contra estas políticas que están facendo estes gobernos, exixindo solucións a Ferrolterra, e hoxe é un día de dar un berro de que basta xa, e nos temos que, eso, é o inicio da rebelión dentro do que é a comarca de Ferrol, non? É o inicio da rebelión, non nos queda outra, senón esta comarca dentro de 4 ou 5 anos pois vai ser un deserto, non vai ter traballo e non vai ter persoas tampouco. Problemática moi agudizada na comarca de Ferrol, pero hai outras comarcas hoxe do país tamén que están sendo moi afectadas pola crise e pola destrución de postos de traballo, e a única maneira de mudar estas políticas pois é a través da mobilización e da contestación social. Polo tanto, eu creo que Ferrol márcanos o camiño de por onde temos que ir tamén no resto das comarcas, non descartando, polo tanto, da posibilidade incluso nos próximos meses, se as outras organizacións sindicales estuveran dispostos a eso, de facer unha folga de carácter xeral en toda Galicia, precisamente exixindo unhas políticas económicas distintas que xeneren emprego no noso país e que rematen con esta lacra do desemprego e da destrución do noso tecido productivo, non?